Barbadas conmemora as letras galegas ca cuarta foliada que se celebrará este sábado no Parque dos Carrís. O que máis destaca da poesía popular oral é que conmemoramos este ano a súa espontaneidade, tolerancia, incluso o seu desorde. Isto valeulle unha consideración negativa por parte das clases altas da sociedade galega que desprezaban o galego e non o puñan en valor, incluso da cultura convencional, por chamarlle de algún xeito, da cultura urbana e burguesa. As cantareiras e pandereteiras xurden nun contexto de traballo colectivo, de axuda entre veciños e veciñas, de amigas e de labouras basicamente no agro. Festexábase con cantos e danzas a finalización deses traballos, a consecución da colleita. Recupérase o desfile de mañá polas rúas da Valenza. Para comer o porco espeto haberá que coller os tickets no mesmo momento. Despois da comida haberá un obradoiro de danza con danzari a partir das 5:30 da tarde, actuacións das agrupacións participantes. As lambisqueiras, Ferreñas no Lusco e Fusco, Vagalumes, Beleibai, Nova Fronteira, ritmos musicais, son referentes no Concello de Barbadás en canto a cultura e en canto a música tradicional. Fan un gran traballo no mantemento e transmisión deste legado cultural á sociedade e tamén fortalecen a identidade galega en distintos aspectos e facetas, como pode ser a lingua, a música, o baile, o vestiario, etc. Ás 12 temos un desfile amenizado pola banda de gaitas Nova Fronteira e pola banda de música de Barbadás e tamén a 1:15 unha sesión vermuta aquí neste escenario que vedes aquí, amenizado polas mesmas bandas. Despois teremos xantar de porco espeto, un xantar popular, obradoiro de danzas do mundo con danzari e a partir das 5:30 as actuacións de todos os grupos participantes. Durante toda a tarde vamos ter xogos populares, sorteo de máis de 20 premios que se darán aquí durante toda a tarde entre as actuacións dos grupos e a noite remataremos co concerto de Fiandola ás 9 e despois unha foliada aberta. Por outra parte, dende o Concello apuntan que entre as 8 da tarde e as 11 da noite activarase un punto violeta coincidindo co concerto de Fiandola, cando se xuntará máis xente.